fundamentalmente a potenciar este servicio y, por lo tanto, a seguir esa senda, senda contraria, ¿no? Os comedores escolares, dende o noso punto de vista, dende o punto de vista de Alternativa Galega de Esquerda, o vimos dicindo tamén, de xeito insistente, son un servicio fundamental e nos entendemos que non se pode dar unha resposta ao dereito á educación sen ter en conta os servicios educativos complementarios. E por eso que a maior parte dos gobernos, por non decir todos, teñen un servicio de transporte escolar gratuito e é por elo que nos defendemos que o servicio de comedor escolar ten que ser tamén gratuito. Porque os servicios de comedores escolares teñen unha triple dimensión fundamental, teñen tres variables que son fundamentais para as familias. En primeiro lugar, porque, como decía ao principio, é o único xeito de garantir o dereito a educación e o acceso ao ensino obrigatorio, sobre todo para aqueles alumnos que teñen que ser transportados dende longa distancia e que, polo tanto, precisan dese servicio para poder acudir á escola. Isto é evidente. Pero tamén, en segundo lugar, representa un servicio esencial para a conciliación da vida familiar e laboral das familias. Unhas familias que teñen unha xornada laboral, en moitos casos, moi longa e, ademais, non coincidente coa xornada escolar dos seus fillos. Pero, en terceiro lugar, e é algo que nos tamén defendemos de xeito insistente, os comedores escolares teñen unha importante función social, posto que permiten, nunha situación como actual, de tremenda crise económica, garantir unha axeitada alimentación aos fillos e as fillas de moitas familias que están a pasar por serias dificultades. Unha axeitada educación e unha axeitada alimentación, claro, claro está, cando non é a través dunha empresa de catering, como estamos a ver nestes tempos. Polo tanto, estes son tres motivos que xustifican, eu creo que suficientemente, a necesidade de potenciar, de implementar o servicio de comedor escolar nos centros educativos. Pero é que, ademais, no caso das familias traballadoras con fillos e fillas a cargo, resulta cada día prácticamente unha misión imposible poder conciliar a súa xornada laboral coa xornada escolar dos seus fillos. Leválos a primeira hora a escola, ilos a buscar a hora da saída, leválos tamén en moitos casos a actividades extraescolares pola tarde, se convirte nunha misión imposible para familias das clases, sobre todo, máis populares, que teñen verdadeiras dificultades para poder atender e cuidar aos seus fillos ao mesmo tempo que podan atender o seu traballo, no caso de ser dese grupo de privilexiados dos que dispoñen dun traballo, non? Unha disea que se complica máis aínda, como decía, no caso das persoas que teñen menos recursos, pois teñen máis dificultades, dende logo, para acceder a, digamos, fontes de cuidado aos seus fillos. Non falemos, pois, das familias ordinarias que igualmente se ven nesa situación. Non son poucos, insisto, os casos de cónxuxes que renuncian incluso a un posto de traballo para poder atender os seus fillos. E esta circunstancia, desgraciadamente, nunha sociedade como a que vivimos, afecta de xeito especial ás mulleres, que ademais das tremendas barreiras e obstáculos que teñen para acceder a un posto de traballo pola súa condición de muller, teñen as barreiras e os obstáculos propios de querer e poder atender a súa familia. Polo tanto, é necesario establecer medidas dirixidas a favorecer a conciliación da vida familiar e laboral e neste sentido os comedores escolares teñen unha función esencial, insisto, ademais das outras que antes citei. Polo tanto, urxen actuacións políticas decididas. Nos non defendemos o mercado laboral ou modelos de sociedade que se está a construir nunha sociedade absolutamente salvaxe, capitalista, no que as xornadas laborais son cada día máis longas e os salarios son cada día máis escasos. E iso non é máis que un elemento máis de dificultade para poder dispor de tempo, para poder levar unha vida na que calquer familia poda acceder ao ocio, ao tempo libre, a disfrutar do tempo en común, en conxunto, cos membros desa familia, e isto é cada día máis difícil. Pero, dado que ese é o modelo no que estamos establecidos, resulta claro que é unha briga dos gobernos dotar, polo menos, de servicios que permitan ás familias conciliar a súa vida con estas xornadas laborales que, como digo, en moitos casos son auténticamente leoninas. É evidente que estes cambios estruturais polos que a Alternativa Galega de Esquerda traballa e defende
nun modelo de sociedade máis xusto, máis equitativo e tamén máis levadeiro no campo de poder levar unha existencia acorde cos tempos familiares, cos tempos de ocio, etc., é evidente que, mentras isto non chega, son, si cabe, máis necesarios servicios complementarios que axuden ás familias. E este é o motivo polo que traemos esta iniciativa. Nos creemos que existen mecanismos doados de establecerse por parte do goberno galego que permitirían ás familias vivir con máis tranquilidade ou polo menos nunha situación de menor dificultade, que é o que se pretende. Son algúns casos de centros os que xa dispoñen de servicio de madrugadores, coñecidos como madrugadores. Non son outros que dispor un servicio de comedor onde os nenos podan xa almorzar e desa maneira as familias os poidan deixar o tempo xusto anterior á entrada. E isto, que pode parecer pouco, en algún caso é un alivio importantísimo para as familias. Pero tamén é verdad que a maior parte destos servicios de madrugadores ou de almorzos saudables, os nomes que se lle poñen son variados, son fundamentalmente establecidos polos concellos. E na maior parte dos casos, este tipo de servicios non están dispoñibles en comedores de centros educativos públicos e en comedores de xestión directa, que é o modelo que nos defendemos. Polo tanto, nos creemos que nos comedores que son de xestión directa, que nos comedores xestionados pola Xunta de Galicia, deben impulsarse tamén servicios de comedores de este servicio de madrugadores, para que as familias podan dispor deste servicio en igualdad de condicións que aqueles centros que son xestionados os comedores polos concellos. Creemos que doado que nun centro de xestión directa, onde xa existe, polo tanto, un servicio de cociña, se empece por implementar tamén o servicio de almorzos, e creemos que isto se pode prestar de maneira directa. É unha medida que o goberno pode activar, é unha medida que se pode implementar de xeito que non vai a supor un gasto, dende logo, demasiado importante para as arcas do goberno galego e que, polo tanto, só precisa de vontade política. Non creemos que se poda deixar o albur das familias, é dicir, os comedores que xestionan as AMPAs, non creemos que se deba deixar o albur dos concellos, é dicir, solamente os comedores que xestionan os concellos, sino que é unha obriga do goberno que en aqueles centros de xestión directa, en aqueles comedores públicos, tamén se estableza eses servicios de esos programas de almorzos saudables de madrugadores. Polo tanto, esa é a intención desta iniciativa. Non instamos, creemos que esta comisión pode facelo, ao goberno galego a establecer un programa de almorzos saudables nos centros de ensino públicos que posibilite a conciliación da vida familiar e laboral dos pais e nais con menores a cargo en idade escolar. Agardamos o apoio de todos os grupos, será en ben de todas as familias de Galicia. Máis nada, moitas gracias. Muchas gracias, señor Vázquez. Turno para señora Iglesias como grupo.